Yo cantar dos arreos y un cantar muy baixinho, cantando en Ribadavia, resona no Carballiño. ¡Mula! Cántanos en Ribadavia. O curso pasado, mentre traballábamos nun proxecto de ciencias sociais, descubrimos unha historia fascinante que sucedeu moi preto da nosa aldea. A historia que uniu a José María Rodríguez, Alan Lomas, Janet Bell e Miles Davis. Alan Lomas foi un estudoso da música popular e folclórica. Janet Bell foi axudante de gravación que o acompañou desde Londres. Chegaron a España en xuño de 1952 para realizar unhas gravacións musicais. Percorreron moitos lugares e en novembro dese ano chegaron a Galicia. O 29 de novembro de 1952, mentres ian de camiño a Luintra, coñeceron a José María Rodríguez e ao seu pai Eduardo. Fixeron unhas gravacións de José María cantando e tocando o chifro de capador. Tamén lle tiraron 3 fotografías, unha a José María, outra a José María e o seu pai e outra o seu pai Eduardo, localizadas por Alan Lomax e Janet Bell en Faramontaos. Unha das gravacións de José María tocando o chifro de capador foi editada nun disco sobre música folclórica española no 1955. Ese disco caeu en mans de Miles Davis, que se inspirou na melodía que tocou José María co seu chifro para compoñer o tema The Pan Piper, editado no 1960 no disco Sketches of Spain. Esta é a historia coñecida ao redor deste momento. Mais, a partir da nosa investigación, puidemos saber detalles novos deste acontecemento, que os meus compañeiros e compañeras van a dar a coñecer agora mesmo. As fotos que realizaron Alan Lomax e Janet Bell de José María e o seu pai non foron tomadas en Faramontaos, senón en San Miguel do Campo. Sabemos o lugar exacto onde se fixeron porque as casas que se ven detrás deles aínda están en pé. O lugar onde está a parella é a estrada que vai ao Pereiro, un lugar de reunión, xa que alí había unha tenda, unha parada de autobús e era o sitio elixido para realizar as fotos da xente de San Miguel. Alan Lomax e Janet Bell estiveron aloxados en Ourense, no Hotel Barcelona, e na súa estancia na cidade pediron axuda e recomendacións a Xesús Ferro Couselo e a Xaquín Lourenzo en relación ao tema das gravacións que debían realizar nesta provincia. O mesmo 29 de novembro de 1952 saiu publicada no xornal La Región
unha entrevista con Alan Lomax. Ademais de outras moitas cousas importantes, nesa entrevista mostra moito que lle interesaba a música dos Chifres dos Afiadores. Tamén obtivemos moita información directamente de Celita, sobrinha de José María. Soubemos que José María era fillo de Eduardo Rodríguez e Delfina Álvarez, que naceu o 29 de decembro de 1920, que naceu en Nigueiroá, que era capador como seu pai. E sabemos incluso cal foi a casa onde viviu. Celita contounos que no ano 1955 emigrou a Venezuela. En Venezuela montou un estudio de fotografía chamado San Miguel do Campo. José María regresou máis de 20 anos despois, xa que estaba enferma de cancro. Morreu na súa aldea o 15 de marzo de 1978. Celita mostrounos varios obxetos que perteneceron a José María Rodríguez, entre eles o seu chifro. O mesmo chifro con que gravou a melodía para Alan Lomax e Janet Bell e que inspirou a Miles Davis. Máis tarde soubemos que no 1953 Alan Lomax escribiu unha carta a José María, acompañada por varias fotos. Nesa carta, Alan dirixase a José María como se fose o seu amigo. Polo que creemos que guardaba unha relación moi especial e estreita con cada unha das persoas as que gravaba. Na carta tamén lle comenta que decidiu incluir o seu toque de chifro como o primeiro tema do seu disco de música folclórica española. E contalle que, como a melodía é tan bela, vai resultar un comezo maravilloso para ese disco. Ata lle di que desta vez vai facerse famoso. Outra cousa que lle escreve é que se lle manda un recibo coa súa firma, el mandaralle 200 pesetas por ser intérprete da canción. Tamén descubrimos o recibo que firmou José María. Nese recibo, José María ponlle título a súa canción que gravou co seu chifro, A Lavada de Vigo. Quizáis quixo escribir Alborada de Vigo? Non sabemos a resposta. José María enviou o recibo e supoñemos que recolleu as 200 pesetas. Sei que puido usar ese dinheiro para pagar a pasaxe a Venezuela. Por iso, o 29 de novembro de 2022 festexamos os 70 aniversarios desta maravillosa historia. Unha historia que uniu a 4 persoas alrededor dunha melodía, desde San Miguel do Campo ata Nueva York, pasando por Londres, e que na actualidade se gasta viva na nosa escola.